para calquer categoría. E agora que estamos aí, pois bueno, vamos a intentar, xa che digo, sin pensar a moi longo plazo, a pensar no Barbadas, que é o seguinte partido, e a ver onde somos capaces de chegar. Bueno, imos ver o que foi este partido. Tes ese número 7 en estado de graza total e absoluta. Primo, que le ha marcado, creo que son 14 goles. Sí, a verdade é que máis é un xogador referencia, manéxase moi ben en espacios pequenos, en xogo directo. Está superando as expectativas da referencia que tiñas antes de asinalo? Bueno, isto neste caso é acerto de Manuel Castiñeiras, o director deportivo, sempre o digo, ele é o que pois busca, mira, sempre en consenso, sempre falamos, non? Pero neste caso pois este xogador ven de fora, é acerto del, non? É certo que non sabíamos ou pensábamos o que fichábamos, pero a verdade é que o rendemento que está dando é moi alto, non só o del, sino de todos os xogadores e de todo o equipo, non? Os números así o din, é un... Bueno, non podo facer máis que darlle a noraboa a todo o plantel, xogadores, corpo técnico que está comigo e a todo o club, porque penso que as cousas están facendo ben. 0-2 marcado por Santi, despois expulsión de Remeseiro, e este a xogada era outro gol que pensamos en incluir entre os mellores da xornada, que nos propoñen moitos enxogueiros. Ois, que este foi de xogada combinativa, realmente tamén foi fermoso, sobre todo esa devolución de Santi na parede. Por aí chega Robert e acaba marcando Primo. Cando as cousas van ben, parece que todo sai, todo flúe. Sí, é unha xogada, ou esas xogadas son moi comuns, non? No noso equipo, esas triangulacións, esas xogadas a un toque. Pero é polo talento ou porque se traballa? Bueno, evidentemente vai todo da man, o traballamos, o talento que teñen os xogadores, que en espacios pequenos pois xa se ve o que son capaces de facer.